Mirada que temos a con nós un vernes máis. Que tal, Massimino? Que alegría recibirte sempre aquí neste programa. Que abrigadiño ves, eh? Hoxe ves que vemos abrigados porque o tempo pide. Estamos nun inverno cruel, e todo o mundo dice, bueno, este ano moito chove. Bueno, eu creo que choveu toda a vida. E máis que agora, posiblemente, pero xa estamos acostumbrados a que había un remanso aí de que non chovía tanto, e que o tempo mellorara un pouco e tal, pero se nos remontamos aos 60 anos para atrás, os invernos eran duros e crueles. Eran duros. A neve botaba 3 ou 4 días, a chuvia botaba 7 meses chovendo. A verdade 7 meses chovendo? Eu recordo que creo o ano 2002 ou 2003, choveu durante 7 meses aquí en Galicia. E non estamos tanto atrás, estamos 20 anos atrás. Botou 7 meses chovendo, non se pudo recoller ningún millo. Boa, e Massimino, cando nevaba antiguamente, que estamos vendo esas imaxes, claro, antes non había quitaneves. Como se facía? Ai, pois íbamos á escola, pero a escola era o problema, pero non se suspendía a escola pola neve, Agora sí, eh? A verdade é que íbamos á escola, íbamos ás feiras, íbamos a todos os lados, e, bueno, pasaron os traballos. De feito, para ir á feira, os nosos antegos levaban un paraguas aquí colgado, non sei se vos podedes... Ai, sí, a mí Iban con paraguas colgado aquí detrás como se fora unha ferramenta, porque era lógico que había que abrigarse. Pero os paraguas, ahora que sacas o tema, Massimino, como víamos aí na tenda, o paraguas, claro, lóxicamente antes tiñades paraguas tamén, pero eran moi caros. O paraguas era carísimo. Esos paraguas? O paraguas era carísimo. De feito, en todos os pueblos había un paraguero que reparaba os paraguas porque había que reparalos porque non eran accesibles como ahora. Ahora un paraguas tira o aire, bótalo no cubo da basura. Non. Antes os paraguas había que reparalos porque era unha prenda cara. Igual costaba máis un paraguas que esta chaqueta. En serio? En serio. Entón, claro, que ocurría? Que ocurría? Que os nenos que íbamos á escola non nos daban o paraguas porque o rompíamos. Viño a aire, levaban o paraguas. E como íbamos á escola os nenos? Pois vou vos decir como íbamos á escola os nenos. A ver. Naquel tempo, vou vos decir como íbamos á escola. Non tires. Non te preocupes. Bueno, home, que esto... Non te preocupes. Vamos. Pois os nenos dábanos un saco, que se chamaba un saco de carapucho, o cual o poñíamos pola cabeza. Bueno, isto a mí non me tapa, porque o saco... E íbamos con este saco á escola, dis? Sí. Pero es un pouco má santa compaña. Chegábamos á escola todos con este saquiño, vale? Entonces, fijádevos o que é o saco. Ai, que fantasía. Entonces, isto é a realidade, eu vivino, eu tuve un saco tamén, e tiño marcado, porque cando colgábamos ali a chegar á escola, que había que colgarlo ali no colgador, pois cada un tiña que saber cal era o seu. Pero isto era un saco como das patacas? Isto é o saco das patatas, prácticamente, sí. Bueno, estes sacos agora veñen co café, porque as patatas... Quedaches todo caro, mira, e chegaríades, claro, con todo. O sea, idas cun saco das patacas por riba, e iso non calaba a choiva, Massimino? Non, porque... a verdade... Non, tranquilo, que estos son aí as A verdade é que isto empapaba moito. Empapaba, Tampouco non che daban, botabas 3 horas con eso. Porque fai 70 anos non había roupa de aguas prácticamente, O sea, os plásticos non existían, non é como hoxe que hai plásticos por todos os lados, a verdade é que é unha ruína dos plásticos. Pero entón a xente abrigábase con todas estas cousas que vedes aquí. Vedes, ten unha manta feita na casa por unha tecelana que se facía con liño, estopa. Era unha manta para abrigarse. Pero claro... Isto tiña que pesar un montón. Botabas 3 destas e non te revolvías debaixo da cama. Con 3 destas encima xa non dabas girado. Xa non eras capaz de girar. Quedabas aí sepultado, Massimino. Entón, había que abrigarse tamén, había que buscar o abrigo. E como vedes, había que usar os zoquiños, porque isto aquí en Galicia abolímolo, porque eran incómodos. Pero eu creo que isto era a mellor ferramenta para cuidarse os pés no inverno. E por qué? Porque isto é madeira, entón aislábate. Ti poñeste aquí encima e aislábache da humedad. E isto é coiro tamén, isto que vemos sempre en coiro bo. Generalmente isto era unha protección para os pés. Eu anduve moitísimo con eso. E como se facía, dices, claro, antes non había plástico, como se facía para impermeabilizar a roupa? Pois, se vos fijades en algunhas fotos antiguas, había unhas capas que se chamaban encerados, que levaban os que iban ás feiras e os que iban a cabalo por aí, porque antes andabase moito a cabalo. Pois levaban era unha especie de capucha con unha capa, pero era unha lona feita con liño, e teñida de negro, dabaña unha cera por encima que non entraba agua dentro. Por lo tanto, o que vos quero decir,
xa había métodos para que a xente non se mollara, porque te ibas da cabalo dunha yegua ou dun cabalo, e tiñas que levar algo para protegerte. Claro, ya seguías pertrechado. Massimino, si non, que decías que ti recordas? Eu recordo isto, que a xente iba ás feiras montados no cabalo ou na besta ou no que fora, e levaban sempre unha capa desas negras. Estaba feita con eso, con liño e con cera. Levaban unha especie de cera por fora, que se chamaban un encerado. Un encerado. Non, eu ia che preguntar, o fío do que dicías dos desplazamentos a cabalo tal, claro, agora temos as aplicacións móviles que nos din, non, con moita exactitude, que vai a pasar, se vai a nevar. Antes, como sabías se te podías meter nunha viaxe en coche, a cabalo? Pois moi fácil. Antes de vir o señor Pemán, a xente nos pueblos predecía o tempo. Había un señor maior sempre ali que decía: mira, este mes, fijado que vai chover mañán e pasado. E pensábamos, e como predice o tempo? Porque os métodos que había non había satélite. Pois había unha cousa que se chamaban as témporas. E cada 4 meses había unhas témporas. Cando as témporas quedaban de arriba, que eran do norte, non chovía. Pero se quedaban de abaixo, que era o sur, iba a chover durante 4 meses. E iso estaba marcado. Non sei se era verdade ou non, pero o que sí é que temos que pensar que había uns señores que levantábanse, se entraban as témporas ás 10 da noite, levantábanse ás 10 da noite. Eu recordo que polo día iban para ver a chimenea a ver onde botaba o fume, aquela hora, tiña que ser aquela hora, non valía todo o día. Ven de abaixo, vai chover 4 meses. Eu teño unha cuñada que chaman Isolina, a mí non está vendo, esa iba a ver o fume, a ver por onde iba. Onde iba para saber como xa adiviñaba que pasara, Estabades, non, prestabades máis atención aos elementos. E logo, nas casas, que vexo aí esa leña, claro, cando facía aí moito frío, a neve, como collía un calor, aparte de coas mantas? Nas casas dos povos había unha lareira en todas. O sea, unha casa sin lareira non era habitable. Entón, por un lado estaba a corte, onde estaba o ganado, que producía calor, e por outro lado estaba a cociña, ca lareira. Entón, había que facer lume. O lume era a defensa de mitad da xente, non había butano, non había moitas cousas, entón, a protección era o lume estaba aí sempre pendiente. O que pasa é que nas estancias onde non estivera aí a leña, tiña que facer frío, non? Bueno, sí, pero o frío tamén se aguanta, non pensedes que o frío non se aguanta. E a chuvia tamén. Volvendo ao tema da chuvia, antes chovía moitísimo tamén, pero a auga non encharcaba tanto. Por qué? Porque non había tantas pistas como hai hoxe, nin tantas carreteras. Entonces, hoxe unha autopista canaliza a auga toda por río. Antes os montes non desaguaban agua. Por lo tanto, a auga non chegaba tan fácil ao río. Entonces os ríos enchían menos. Hoxe, a verdade, os ríos enchen moito. E vou dicir por qué. Porque non se limpian, están cheos de árboles. Entonces, eu non son pescador, pero hai moitos amigos meus que queren ir a pescar e non poden, porque os ríos hai que sacar unha lei que hai que limpiar os ríos, senón vamos a acabar inundados todo o mundo. Eu non quería ver como estaban os ríos antes. Antes os ríos estaban limpiños, se cortaban os árboles, se podía facer. Hoxe os ríos están totalmente saturados de maleza. Entonces, daí veñen esas encharcadas de agua que temos. E por último, Massimino, volvendo a esas imaxes de neve que estamos vendo, claro, nos dicías ao principio, levábamos uns anos igual acostumados a un inverno como máis cálido, pero claro, cos invernos de antes que eran así, tal cal agora, non? A vida, según os entergos, a xente maior de antes, cando era un neno, cambia cada 40 anos. O sea que se hai 40 anos había moita neve, vai volver dentro de outros 40 anos. Isto non é o que dicen agora a xente xoven de que hai un buxeiro aí na atmósfera, que o cambio de temperatura. A temperatura sube, evidentemente sube, porque somos moitos a facer lume, a quentar, moitos coches funcionando. Entón, subimos un pouquiño o grado de temperatura. Pero o que é o planeta? Sigue tendo temperaturas como tiña hai 40 anos. Isto non o vamos a quitar. Entón, que ocorre agora ca neve? Pois que agora cae a neve e derrítase moi pronto, porque precisamente algo subimos na temperatura tamén. Antes a neve podía botar... E antes erades máis duros, Massimino, que agora queixámonos enseguida. Non nos quedaba máis remedio. Vamos a ver. Pullades o saco, xa está, e agora, cole, punto, xa está. O que non podía sobrevivir, xa morría de pequeno. Ai, espera, Massimino, grazas sempre por vir aquí ao termómetro.